Moi boas, ouvintes de Parola. Hoxe vou facer a miña sección inicial na que adoito barallar dun xeito quizáis un pouco inconexo a veces. Vou non sustituir por algo moi curto que vai ser unha presentación dun de Parola que, bueno, é un pouco novidoso porque hoxe traemos dous invitados creo que interesantes, creo que xa están gravados, quer decir, non estou presentando nada, é un programa que se fixo por modo puzzle, entón, de feito, gravouse casi de atrás para adiante, entón isto é o último que se está grabando. Así que creo que si vos solemos gustar, creo que vos gustará, e se tedes algún tipo de interés nas persoas que entrevistamos, pois creo que vos gustará ainda máis, porque as charlas son chulas, son sinceras, quedamos contentos, pa que negalo. Así que vamos xa con elas, vai ser un programa longo, eso sí que vos vou dicir, así que aos que digan os do podcast máis de 30 minutos non quero, pois parade os 30 minutos, é o que queres que vos diga. Imos cun novo de Parola. Si sacáis uno, patáis con nosotros. Yo soy el alcalde. ¿Cómo te apellidas? Jacome, sí. Ah, muy bien. O sea, para trabajar en la Diputación es tan importante estar preparado como tener amigos en el PP. Más bien lo segundo que lo primero. Vamos a contratar a orquesta e que vayan tomar un pincho. Tú flipas, nena, tú flipas. ¡Te teño que decir! Pero mira, bien sencillito, para toda la familia. A ver. Pero non lle digas. Sí, vou a cantar. Míticas Primero de todo, buenos días. Eso para empezar. Primero de todo, Buenos días. Excelente. Idade / estudios. A ver, a música, ¿qué? A música, ¿qué? A música, ¿qué? A música, ¿qué? De onde Así, che así. ven? A ver, falamos do álbum. Como foi para ti este proxecto? Venga, maravilla, xa van 3 preguntísimas. Yo, periodista de maior. Vamos a ver, eu que sei, un pouco da súa vida. Que máis lle mola a Carlitos? Claro que sí. Mola yo cricket, Camariñas mola yo gustalle moito tenis. tamén. Camariñas es mi pueblo. E a ver, faltame un arrollo... Porque todo xornal, todo medio ten o seu experto. Ten o seu que sabe de moito... De que, bueno, este proxecto, ¿no? Este proxecto podemos decir Sí. de que estilos, de que artistas bebe Carlos Sí. para formular este proxecto. Contanos, por favor. Bueno, perfecto. Pili Pampín. Cuidado, Pili Pampín, que ten... Cuidado. Cuántos anos ten Pili Pampín? 50 e poucos anos. Parece que ten 73, Pili Pampín. Solo, como 50 e poucos. Cuidado, hai que buscar en Wikipedia Lito da Panorama. E Pili Pampín teñen a mesma edad. Hai que ir... Estás de coña. Hai que irlo mirando. No. Vou non buscar, pero xa. Escoitame unha cousa. Estamos grabando xa. Isto podía quedar para o programa xa. Va, Ti xa estamos grabando. Ti graba. A Si cousa ves é- que dijo algunha burrada, non a subas, por No, favor. isto está perfecto. Quero dicir, además empezou Martín Ben, que decir, está todo indo rodado. Se 49 escoita mal- anos ten, pero estar de Cuidado, puta é coña. que Como no que programa 49 anos? da Liga dos Cantantes Extraordinarios, gran programa, que duda cabe, non? Que Gran programazo programa. da galega, non? Hai como o xurado como que representa diferentes franxas de idade da nosa vida, non? Dos galegos, non? Hai os rapaces, os casadeiros, que vai a nome tamén, os adultos, os pais e os avós. Lito representa aos pais e Pili Pampín representa aos avós. Teñen ambos os dos a mesma edad. Eso está feo. Eso está feo. E O dicía que pensou Miguel- eso e dixo, bueno, esta está bella, está Está feo. Está feo. A min parecíame maior, que teño que dicir. Igual quen se ofenda por isto, eu pido perdón, é unha apreciación. Sentímolo moito, pero que non ten nin 50 anos esa señora, pero en que mundo vivimos? Pili Pampín, Pero... quero dicir, música fantástica. Invitada sempre que Influencia ter as portas abertas. Influencia de aquí do señor Cousas de Carlos Barcia que claro, empezamos a gravar empezou Martín desenvolvendo esas preguntas fantásticas que agora mesmo responderá. Pero primeiro de todo, Carlos, que tal estás?
Como te Pillámoslo atopas? dando Xusto un bebendo. groliño fantástico, claro que sí, home. O grolo. E pois estamos. Estou criminal, estou encantado de estar hoxe aquí con vos. A ver, o sea, eu non sei, dixerame que podía vender un coche, que é porque veño hoxe basicamente aquí, daquela eu encantado, sabes? Sí. Se alguén quere comprarme un coche de segunda man, bueno, será de primeira, pero cando me compré será de segunda, normal, o sea, con toda a lógica. Claro, sí. Moi ben, consume moi pouco, acaba de pasar aí tuve fai un mes, moi guai, se mo queredes comprar, eu encantado. Canto pides? De que kilómetros estamos falando? Kilómetros, Claro, kilómetros é o que pides. Ai, claro. Creo que ten Se vos así. A ver. 215.000 kilómetros. Está novo. Bo kilometraxe. Está novo. Pero non se move, porque cando ven aquí a Coruña quedan no garaxe e aquí xa... E durme en con garaxe, bicicleta moi aguantar. importante eso. Durme en garaxe, toda a vida garaxe. dormindo en garaxe. Xa o di Ves? meu pai, e nunca ha estado sol, que di meu pai que lle quita moitos anos de vida. Pois por eso pide 1.000 euros máis. Xa solo por eso. Trátase dun madurito interesante, ao final. Quer decir, estamos Sí. falando de Cuidado, que en Camariñas non temos xiada, daquela eso xa compensa, nada de granizos. Non estamos falando da mezquita, tampouco. Claro. Entonces, E bueno, que sí, jugar un pouco de sal, pero tampouco. Eso borra, eso do sal. Quita. Non ten nada, está impoluto, non pasa nada. Eso está perfecto, joder. Quito. Bueno, pois hoxe rompemos a dinámica de moitos de parolas que levamos xa, Martín. Empezamos a tener a xente. Quer decir, isto é unha novidade. Isto é unha cosa... Abrimos as portas. Neste primeiro de parola con invitados traemos a dous, porque nos dá a gana. Quer decir, Porque sí, Carlos porque ahora somos mesmo así. igual non o sabe, pero traemos a que será a seguinte invitada que virá despois. Xa verá a xente, seguro que eu xa comentei, pero o Carlos que siga ca intriga, eu que sei, que haxa algo, non? Un pouquiño. Claro, un misticismo sempre un mola. misticismo. Sempre mola. E bueno, decimos empezar forte con dos invitados. Como non, o señor Cousas, que agora vai presentar este pequeno EP recopilatorio, non? Das cancións que xa tiñas e que a xente te pedía que sacases, e con unha nova, non? Se igual me estou equivocando ou non é así. Hai unha nova, sí, hai unha nova. Realmente, realmente non quería sacar disco. Para min isto de YouTube e da música foi un xogo de estar na cuarentena solo, o sea, solo non, pero en plan, non tes compañeros cos que tocar e todo eso, daquela dixen, bueno, pues, o que sei, pues vamos gravar unhas ideas que teño, non? Porque sempre traballaba para outra peña, como guitarrista ou como, o que sei, parte da banda, e sempre me gustou cantar. Bueno, cantar. Siempre me gustou berrar na ducha, ¿no? Que nos gusta a todos. Non sei, pues probando así, das primeiras semanas que viña aquí para Coruña, pues dixen, pues vamos gravar este tema para xogar así un pouco ca produción, non? Que é do que se trata. Xogando, publiquei o meu primeiro tema, que era Desacato, creo recordar. Despertou má cabeza, porque, joder, a mí normalmente daquela seguíame creo que 300 personas en Instagram y Facebook, o sea, míticos familiares, papás, mamás e abuelos, e de repente ese vídeo chegou a 1000 reproduccións e eu flipei, sabes, dixen, o que está pasando aquí? Non o entendía, sabes, dixen, se están rindo de min, sabes, ou son un ejército de bots, que era o máis normal, sabes, dixen, un ejército de bots, é o máis guai. Sí, que no tempo libre dos que apoian as protestas de Vox, pois meteronse na túa canción, non? Basicamente. Meteronse na miña canción en plan... No, os famosos Galicia. Os famosos votos xa de paso que estaban aquí dir, pues mira, dámoslle repros ao chaval tamén. Claro, os Vox Populi, non? Como que a raíz deso, pues dixen, hostia, pues a xente gustoulle e increíblemente empezaron a mandar moitos mensajes de peña que quería máis e eu, en plan, bueno, pues igual vos estades pasando co bullying, non? En plan, hasta aquí. A broma xa valeu. A broma está guai, parade, non? Saquei o meu segundo tema, que foi 2K16, o sea, 2016 en lenguaje non boomer, para algún boomer que nos vexe así. Bueno, nós xa seríamos boomer, non? Eu creo que depende do ámbito. Sí, depende, non? Eu no Discord de antes son moi boomer. No momento de conexión, bueno, sí, os tres momentos de Discord un pouco boomers. Un poquinho boomers, pero é o que digo, que hai ámbitos e ámbitos. Tú, bueno, o de 2K16, se eres un xogador asiduo dos xogos de baloncesto, quizás non? Claro. Que non son eu. Como sabe, como sabe, Iván? Non sabía. Un 2K sempre lle botou. É unha cousiña. Despois deses temas que eu
tamén lle botei un ollo, pero claro, botei un ollo a raíz do que creo que foi o gran boom, non? Que foi a última canción creo que sacaches da Lúa ata Marte. Quero dicir, o ritmo que levabas ata aí era xa exponencial, un pezo un taladro a estas horas da tarde, está fantastiquísimo, pero bueno. Quero dicir, o ritmo que levaba xa era para o boom que tuvo a canción. Mira como se parte. Ou foi un cambio drástico no tema da audiencia que tes agora, non? Bueno, claro, a ver, aí é que era como todo moi surrealista. O sea, todo moi surrealista porque claro, eu subí o 2K16 e máis ou menos, bueno, penalizoume un pouco porque daquela solo subía a Instagram e penalizoume un pouco esta mítica movida que ten Instagram de se tes unha publicación ben visualizada, a xente capancha para que non a vexa nin os teus amigos de grupo, que non se enteren de que subistes nada para que apoquines en publi. Bueno, aí non quixen entrar en movida de meter pasta na publi. Movíose guai, pero esperaba igual subir un poquinho máis, porque entrara moita xente nova, e dixen, guau, pues está guai. Pero sí, despois cando chegou 2K16, cando chegou da Lúa a Marte, eso foi como, non entendo nada, o sea, non entendo nada. E realmente eu, ese tema sí que o gravei como un xogo, realmente, porque eu recordo que eu escuitaba este tipo de música cando era chaval, cando tiña, eso, 15, 16 anos, no instituto, na ESO, escuitaba moito All Time Low, Blink-182, Sum 41 e toda esta peña, sabes? Así como punk pop, skateboarding e toda esta movida. E mucho cantar a la chica guapa de clase, non? Así moi hetero basic. Sí. E claro, eu daquela non tiña nin puta idea de tocar a guitarra. Nada, cero. O sea, non sei en que momento me dou por facer un tema así como máis alegre, moi así, non sei, por como din os Berto, puro ocio, non? Por pasalo ben, sabes? E realmente pasei moi guai producindo porque son estilos que son moi divertidos de tocar e unha vez que estaba aquí, sabes, co móvil, teño aquí míticas probas co iPad ou co móvil, en plan, meto isto e canto isto por riba, meto isto e canto isto por riba. E notábaseme que eu estaba pasando guai. E dixe, bueno, pues igual lle pode molar a peña ou igual din, pero este pavo cando vai sacando este tema. E efectivamente petouno. Petouno porque eu estaba acostumbrado, sabes? No, sí. Está claro que tuvo unha visualización e solo porque nos chegase, porque creo que incluso cando foi que se publicou ese tema foi cando Martín recomendoute a ti en De Parola, creo que foi inmediatamente despois, se non me equivoco, ou sí, por aí debe andar. Ou de feito, claro, eu cando veu recomendar xa sabía quen eras por esa canción. E xa tivéramos cotillado ambos de o tema que facías vídeos sobre música, está moi ben. E ainda agora, se xa os facías antes en plan de se non me equivoco que había como creei unha paisaxe sonora, algo parecido. Sí. Pois agora estás metendo o tema da divulgación de como tocar certos temas e non solo de como se tocan, senón de tratar de entendelos, non? Como un pouco guitarra viva, Jaime Altozano, pero por comparalo con referentes externos, non? Non vamos, caemos na cosa del non sei que gallego. Pero Gustoume de guitarra viva, non sabía que había ese referente por aquí. Había ese referente porque se eu aprendí a tocar a guitarra foi por guitarra viva, non por outra Por cosa. guitarra viva, que guai. Claro. Porque foi autodidacta totalmente. Que é unha historia chula, xa contarei de como aprendí a tocar a guitarra, pero bueno, non son eu o centro de atención neste momento, amigos. Sí, porque comentas, Carlos, que con 15 16 non sabías tocar a guitarra aínda, non tiñas idea. Claro, non sabía nin tocar un acorde. Claro, eso mola comentalo, porque eu cando cheguei a ti, digo, pues, rapaciño de toda a vida de conservatorio ou tal, de clases de toda a vida, pero non é así. Nada, o sea, moi lexos da realidade. Eu realmente empecé na música como jaiteiro. Eu pasei desde os meus, eu que sei, acórdame, cando era pequena fun a patinaxe artístico, mecanografía, mítico xoga fai deporte e de repente un día no cole, en cuarto de primario así, apareceron as clases de jaita. Eu apuntei má jaita e encantoume. O sea, non me preguntes por qué. Na miña casa non había ningún referente de
de gaiteiros ou música tradicional. A ver, sí que había música, porque a música ven por parte de meu avó. Meu avó era argentino e o mítico acordeoncito, la guitarrita, sabes, aí... como tiña da súa época. Entonces eu, como acordeón, meu pai para o acordeón e tal, pero non sei por qué. Chegou a gaita a miña vida e eu enamoreime da música tradicional, pasei moitos anos, despois estuve en varias agrupacións de gaitas, varias agrupacións de así como de coros, de estilo treixadura e tal. Aí gravei o meu primeiro disquiño, que teria eu primeiro da ESO ou así, creo recordar, xa non me acordo moito. Despois, aí en segundo, igual terceiro da ESO, foi cando empezou a chegar a min unha guitarra que había de meu abuelo nun fallado, e a coller a meu irmán, porque meu irmán estudiou piano, e era como o músico reglado, no? De concert. Eu non, pero ele andaba polo concert e por aí, e como ele non sabía tocar a guitarra, pero sabía que era un re maior, e míticas cabezas de pianistas, analistas, no? Si está un re, está un sol, está... E enseñoume a tocar aí un par de acordes, e aí empezou veneno todo, supoño. Pasaron os anos, viñeme... Bueno, igual polo medio estuven así como entre un mundo e outro, sabes? Entre moito YouTube para aprender moitas cancións de míticos youtubers británicos que empezaron a petalo por aquela época. Míticos temas, no? Daquela funcionaban moitos covers de Coldplay e toda esta onda. Eso, pasaron os anos, eu acabei a eso e decidín moi perdidamente que facer como o futuro. Pasei todo o verán escapando do tema, hasta que un día miña nai me sentou na mesa e dixeme, vamos a ver, Carlín, sei que hai que decidir porque hai que empezar a pensar en matricularnos en algún sitio. Fixe unha lista de cousas contras, porque o normal sería ir a estudiar a un pouco máis alá de Camariñas, que é Vimianzo, o mítico bachillerato de letras ou de ciencias. E eu non me vía moi encaixado nin nun lado nin no outro, sabes? Porque incluso nas letras había matemáticas e as matemáticas. Letras falamos xa de sociales, non? Habitualmente, quer decir, sí. amor do bachillerato social. E tú que fuches artes, entón? Entonces o conto é que, claro, esa era a miña única salida cerca da casa. E tiña todo en contra, sabes? Porque eu non quería, o sea, eu quería ter os meus amigos, quería ter a xente do meu entorno, os meus pais. E eu tirei unha moneda, dixen ao final, cara ou cruz, moneda, e o que sala, sala. E era entre estudiar en Coruña bachillerato artístico musical, sin conocer a nadie, a nada de Coruña, apenas eso, era, o sea, son un neno de hoxe, pero daquela era moito máis neno. Non, bachillerato, claro. Tirei a moneda, salió cara, salió efectivamente quedarme en Camariñas. Acórdome como se fora de hoxe, ainda temblando, en plan, no, mamá, miña nai dixo en plan, ai, salió cara, que guai, tal, e dixo, no, mamá, marcho pa Coruña. E é curioso esas veces que sempre hai unha opción que prevalece, quer decir, é verdad que por moi equilibradas que estén, sempre hai algunha que tú sabes que queres que toque por moitos por moitos pros que teña outra, valorasese moito que penses, pero sabes que hai unha preferida. A min te me pasaba. Pero bueno, tamén é como nese momento non tuve que decidir, quer decir xa creo que nós tuvemos un compañeiro que justamente era da Mezquita, falando da Mezquita, que viñera a Ourense facer o bachiller. Eu xa daquelas pensaba que moverse tanto da casa con, bueno, ter 16 anos, pois non é fácil. Ir a unha residencia, ou non sei onde fuches tú, supoño que irías a algo parecido, un piso de alguén coñecido, non sei. Non resulta fácil. O guai deso foi que cheguei a Coruña con moito medo, porque non sabía onde estaba o meu instituto, non sabía nada. Por aquel entonces estaba entre os compañeiros e as compañeras míticas de pero se vas a Coruña, claro, mítico medo, non che van a entender, sabes? Cuidado, portugués. Cuidado. Se viene. Aí é unha movida, claro. Por aí vai o asunto. Entonces eu, claro, tiña moito medo porque a mí iba a meter con xente do conservatorio e tiña asignaturas que me motivaban moito, pero que me daba moito medo porque tiña análisis
linguaxe e práctica musical, tiña cultura audiovisual, historia da música, e claro, a xente do concert convalidaba eso e non viña a clase. Pero outros que ainda non estaban, creo que era hasta terceiro de profesional, se pasabas de terceiro de profesional para diante, xa podías me dá moi medo eso, sabes? En plan, tío, se vou me meter aquí con estes peixes e eu son, sabes, un buscando a Nemo, sabes? Que non sei ainda onde teño a man dereita. E eu daquela ainda non tocaba moito a guitarra, o sea, casi nada. Pero o que sí sempre me dixeron os profes que tiña moi bo oído e toda a vaina. Foron uns anos moi guais porque, como ben dixestes vos, aquí vivín con meu irmán, que me leva 4 anos e vivimos solos nun piso que temos aquí e é como, wow, pasas de ser un completo neno de mamá e papá a ser completamente independente, sabes? Sí. Como cando che din os profes, pa semana hai reunión de pais, apareces ti na reunión de pais, e é teus pais, en plan, sorpresa. Yo me representa a mí mismo, ¿vale? La calle me representa, bro. Nada, moi guai, a experiencia foi explotou unha cabeza porque estaba de repente con xente que compartíamos unha emoción, o sea, un soño que era ser músico, sexa peña de teatro tamén, peña do baile, peña que lle molaba a arte, ¿no? E eu por fin me encontré así un pouco, me empecé a ubicar, empecé a ir a clases con como primeiro profe de guitarra, que foi o guitarrista de Luar na Lubre, que se chama Pedro Valero, porque eu xa estaba mezclando un pouco, viña de escutar todo tipo de música, metal, pero tamén escuitaba moito folk e moito pop. Daquela era como, ti que controlas o mundo da música tradicional, o folk, tal. E aí foi onde empecé a tocar noutro grupo, con meu irmán e uns cantos colegas, que se chamaba Samarúas. Estuvemos tamén, por ronde anos, creo que 7 ou 8 anos, por aí, hasta fai un ano que nos desfixemos ou así, sacamos un EP que se chamaba Prólogo e despois aí neses anos empezou a aparecer no meu mundo o jazz, que é basicamente o que me dedico a día de hoxe, ainda que parece que non, o sea, que me dedico a estudiar, que é o linguaxe do jazz, a guitarra jazz e a música improvisada, que bueno, eso sí que é unha fucking locura, eso é unha maravilla. Estou super encantado porque che dá para ver jazz e pensar a música tradicional e todo, é como aí venen os vídeos de analizar e dibujar da miña canal de YouTube. Con todo o meu cariño e estaría falando contigo horas, pero non che faltaba a razón cando dicías que había que medirte cando falabas. Sí, no, pero quero dicir que pero eso está genial, joder. Está genial. Eu estaría aquí falando, claro, o malo que temos que medir un pouco o tempo, pero dime de contar na mitad. Non te preocupes que non é por non quererte escoitar, non se trata nada de eso. Pero vamos resumir un pouco xa, porque tamén porque o Zoom nas chamadas grupales é así de cabrón. Este EP é unha demanda de moita xente que te quería nas plataformas de música, de audio, e tú pues casi un poquinho casi a regañadientes porque non querías subir esa música todavía, ou quizás querías darlle unha volta, ou querías, eu que sei, traballar esa música máis, non sei. Por que te resistes así un pouco e que pretendes, xa que ves esta oportunidade, si queres seguir continuando creando a túa propia música? A ver, eu sempre fui un pavo que lle gustou facer as cousas guai. E tendo en conta que isto fixen todo eu, o sea, graveime eu, mezclei e masterizei eu cos meus fallos e as miñas virtudes, porque aprendi todo por YouTube e por colegas, o sea, non teño ningún título de nada. A portada tamén a fixen eu, cos meus fallos e as miñas virtudes. Quería que fora... De primeiras non quería sacalo, porque dixen, prefiero facer míticos vídeos, como a mítica estética dos rapeiros ou así, que van sacando como singles, e depois cando xa teñen un grupo de xente que os sigue, pois xójanse a ir a un estudio e a crear xa, como, digamos, o primeiro proxecto, sabes? Como algo técnicamente ben, con bons músicos, boas músicas, e van arranxado. Pero como, increíblemente, a peña me pediu tanto, dixen, tamén é un pouco
estar así quitándolle como caramelo a xente que mo pide, que eu teño que agradecer de alguna maneira que me apoyen tanto, dixen, pues, mira, saco un último temiña máis, porque, o sea, eu non quería, pero era como que todos os días, en plan, cousa, saca un EP, cousa, saca un EP, e eu, en plan, Dios, hasta me sentindo mal, en plan, borde. E eso, grabei un temiña máis, un tema moi especial para min, cunha temática moi profunda para min, e igual un pouco habitual na miña estética, pero quería que estuvera aquí porque xa que é o meu primeiro disco en solitario, digamos así, o meu primeiro traballo como Carlos, como Cousas, sin nadie que edulcore unhas especies aí. Pois quería que estuvera, como realmente non podes ensinar unha melodía, un segundiño, non nos podes ensinar unha cousiña. Quer decir, xa por pedir, xa que estamos, que decir, unha pequena exclusiva que podamos sacar aí. Menudo O atraco. que tú queiras, o que tú queiras, se é un segundo, pero unha cousiña, algo. E aparte de eso, Martín, se queres ir preparando un preguntón final para que aquí o señor Carlos Un preguntón final. desfrute da súa última versión. resposta. Falamos da súa historia, que é moi bonita historia, verdad? Sí. Falamos deste EP a punta de pistola case. E que lle podemos preguntar a esta A punta de pistola, que eu entendo que el di, e supoño que se te pos exquisito e analizas, pois hai moitas cousas que melloran esas cancións, solo por lo que di, porque hai músicos moi bons que, eu que sei, todo gravarse un mesmo, pois hai moita calidad que mellora, eso sempre pasa, pero home, tamén é verdad que hai que saber hai que darlle ao público que quere moitas veces, Inda que eu penso que sí, non quería... decir, hai que medilo, tampouco pero hombre, se as músicas sacáchelas xa en YouTube, vas exhibilas un pouco, ensinalas, por que non subilas ás plataformas? É basicamente eso. Pero bueno, Sí. ensinei un poquinho, e estar buscando. Queres un pouco? Vamos meter o estribillo final así, o que peta, non? Ah, sí, vale, veña. A ver se se escucha ben, Cambiar o meu mellor amigo, o meu mellor amigo. Pero sei que todo iso xa quedou atrás, que ninguén se atreva a ocupar o teu lugar, porque nada ni ninguén me va a cambiar o meu mellor amigo, o meu mellor. Bueno, está aí. Este tipo é un crack. Pareceme, pero Digo, precioso, así cho non digo. é porque Ademais, estea aquí diante, acaba de darnos tendo un un puto estribillo crack, como si fora calcar tontería Sí. aquí. Hostia, qué bonito. Gustaríame moito poder gravar violíns en directo, porque teño moitos amigas do concert, pero por isto cachoume xusto cando estábamos peor aquí na época COVID, e non hai plan de meter aquí a un cuarteto a gravar aquí. É que, bueno, hai instrumentos difíciles de, bueno, de sintetizar en xeral. Evidentemente hai moitos samples e moito sonido fantástico grabado, pero eu creo que eso as trompetas e moitos instrumentos de vento e o violín Aí está. son Aí instrumentos que teñen bueno, pues, un feito a mano, non? Entón, pois, bueno, Martín, quedan 3 minutos. Que lle preguntas? Unha cousiña para que se vaya. Unha cousiña para que se vaya. Falamos da música, falamos de Pili Pampín. Sí, tamén. O tío mostrounos aquí unha canción enteira a punta de pistola pola túa culpa que xa quero escoitala enteira porque é un temón, a verdad? Un poquinho temón. Queda pouco. Que lle preguntamos, Iván? Que lle preguntamos? Pois, Fora da música, que lle gusta? Sí, mira, é que o básico ao final é o que mola. a ver. Fora da música, Que me gusta, Carliños, fora con que da se música. entretén? Con que lle mola... Sobre todo nestos tempos, con que che mola evadirte? Eres dos que lle encanta perderse no Google Maps porque lle gusta buscar cosas, por exemplo, ou que Si soy. fai teatro, Sí soy. ou que sei, ou de repente, Mira, pues, non sei, maquetas tamén.
Ahora estes meses aínda non, pero cando estaba na cuarentena encantame moito o senderismo, porque ali en Camariñas temos unha costa que é increíble, temos o Camiño dos Faros e todo eso, e tirábame en canto podía con meu irmán ao monte. Pero, ahora o que me está ocupando así o meu tempo libre para además ter un contacto cos meus colegas e todo eso é o Warzone. É o Warzone. Non esperaba, Un tío que pero sabe. mira, tú que ben. Un tío que sabe, a natureza e a play. Non ves, é que este tío é un crack, é un crack. Hai que botarlle unha partidiña, claro, o Warzone... Aquí A ver, botaron. a ver, tamén vos teño que dicir que eu son un pavo que nunca tuvo Play e os meus colegas, como sabían que eu nunca iba a comprar unha Play, regalaronme polo cumpleaños, Toma aí. o cal yo agradezo e ao mesmo tempo lle digo que os odio porque claro, eso quita tempo, Amor-odio. sabe? É como que eu estou guai por xogar con eles, pero ao mesmo tempo é como enfadaste moito nesas partidas. Hai moitos insultos, hai moita rabia. Sí. Hai que saberlo medir. Bueno, queda un minutiño, Pois é isto. vamos a aproveitarlo para despedir. Moitísimas grazas por estar connosco. Espero que estuveras cómodo. Eso sí. E nós, si tú queres, quizáis, si empezamos a facer uns directitos así destas charlas, dun de parola, pero de puro, pois poderíamos contar contigo, quizáis. Estarías do noso lado. Vos estades seguros do que estás dicindo? Porque eu podo falar e falar, xa vistes, o sea, É o que 5 quero, 10 quero horas decir, seguidas, eu agora pa diante. tuvemos que te cortar porque temos un límite, a xente igual aos 20, bueno, ás 3 horas e media igual se vai. Igual se cansa. Igual se cansa polo que sexa. No, pero eu non xa che digo que non era por falta de interés porque estaría falando. E Xa, non me encanta, xa. Sí, sí, eu daba 3 horas aquí, sí. Pero bueno, eso, moitísimas grazas. Imos agora coa sección de Martín. Claro, ahora as seccións están todas ocupadas por os invitados, pero bueno, imos xoguetear un pouco e despois, bueno, desenvolvemento habitual de Parola. Gracias, Carlos, Sí. por estar connosco. Moitas gracias a vos por contar comigo. E ata pronto. E continuamos no de Parola. Moi ben, Martín, pois vemos aquí un pouco baralleo. Pois aquí estamos, De aquí estamos. relaxe, pois traemos... Acompañaos, hoxe... Sí, sí. Hoxe Traemos Iván, compañeira. normalmente, nesta, bueno, ia decir competición anual, pero é máis ben semanal, do Campeonato Mundial de Comarcas, normalmente ti és o teu propio inimigo. Sí. Ti tes que loitar contra ti mesmo, pero hoxe, amigo, acabose o chollo. Hoxe, amigo, trouxemos a Raquel, que, ao mellor, píntache un pouco a cariña e márchache con eso que tú nunca conseguiches. Recordamos, comezamos en Ourense, Iván fallou vos a todos vos, os que estades aí detrás, tamén vos fallou a vos. Eso é verdade. Pasamos a Lugo, que fixo Iván? O mesmo. Entón, hoxe toca Pontevedra. Toca Pontevedra, tes que loitar contra os teus demos e tes que loitar contra Raquel, porque non che vai por fácil tampouco. Imos recapitular, entón. Recapitulamos. Sí. Provincia de Adiante. Pontevedra. Imos por comarcas, que son... Cantas comarcas son en Pontevedra? Son 10. Son 10 comarcas. 10 comarcas. Pois 10 comarcas e vasnos decir unha localidade ou un Vou vos concello. situar nunha localidade, nun lugar, Sí. nunha pequena aldea, Vale. e vos diredes en que comarca estamos. A recordar é un simple pasar, aí vedes, a cámara lenta, e agora Pero foi imprimir o cartel e todo E agora- con marco e co e agora- cristal. está perfecto, está impoluto. E agora vou volos cantar. De norte a sur Veña. temos a comarca do Deza, temos Tabeirós, Terra de Montes, temos Caldas, o Salnés, Pontevedra, o Morrazo, Vigo, o Condado, a Paradanta e o Baixo Miño. Ben sinxelo para toda a familia. Entón, agora, sen máis... É curioso que no Salnés vive vive tanta xente como na cidade de Ourense. Porque ao final a Fuerte. cidade de Ourense é Persoas, un clube selecto. Sí, sí. A cidade de Ourense tampouco... Era que A decir, terceira isto cidade. que non vexa a Raquel como unha amenaza, porque é un dato que eu teño guardado na cabeza que saco agora, pero eso non significa que vaya a cagar agora ca localidade que Martín pois teña ben soltarnos. Así que Pois agora, se vos parece ben, agarro vos da mao a cada un co Street e View. deposítovos na golada. A golada. Na golada, Ya recorda, Que- de todas as comarcas hai que dicir unha das comarcas. e agora hai que dicir unha das comarcas, un dato que non ven a nada, pois simplemente é o único lugar que eu coñezo. A Golada. Min eso soame a gol
Gol, Colada. vou tirar un pouco polo sur de Pontevedra. O Baixo Miño. Por gol, por sacar gol. Por, é que estou, Non sei por é que que estaba estou pensando como tamén para baixo, pero... Claro, estou enlazando, digo gol, Celta de Vigo, Vigo sur, non sei. É que claro, parte de ventaxa porque estamos competindo cun futuro licenciado en xeografía. Entón, Non competimos. No, que estades competindo entre vós. Ele é o monitor. Xa sei. Eu lavo armaos, eu son monitor de tempo libre agora mesmo. vale, eu voto polo Baixo Miño, veña. A golada. Claro, non podemos decir o bota polo mesmo. baixo. Temos que competir un pouco, non? No, a ver, podes dicir o mesmo. O mellor dices por intuición os dous, Baixo Miño. A min sona un Se pouco for- máis o miño, A ti pero que che soa? si di, segundo a dica, que é a pista que nos di o señor Martín, que el coñece ese lugar, non? Ou coñeces a comarca? Teño pasado por ese lugar. Pero bueno, ao final non é dica de nada porque son un home viaxeiro. Son un home que... Que hai que ver, na golada, cómese ben, hai... Non baixe do coche. Boas Non baixe do preguntas, coche. boas Non preguntas baixe do non coche. mereceu. que Raquel, que eu nunca fixen. Quer decir, nunca me deu Boas- por facer a pregunta É que, de... claro, tú non preguntas. No, de verdad. Pero non, eu... bueno, é unha pista. Non baixe do coche. Estamos Pensa falando de que que o mellor non pasei mereceu- 3 veces. Non mereceu a pena... Claro, non pensa que... mereceu a pena. Non, Non polo que foi sexa iba digna dun de que punto A baixase. a un punto B, non rentaba facer unha parada. Pois entón, eu creo... Iván tirou o fácil, Iván esperou a que Raquel dixese a súa opción. Claro, está como barrendo iba a pa casa decir, do que estaba fago. ahora, Claro. tamén dicía abaixo, non sei por que dábamo con dado a paradanta, pero non sei por que, si este home ten é un medio camiño entre un lado e outro, non A sei ver, que a ver me que dá a ti- min que igual estamos falando da comarca do Deza. Vale, Deza. bueno, pois temos Baixo Miño e temos o Deza. E sorprendentemente, bueno, Iván hai veces que usa a cabeza. E a verdad é correcto, Iván. É correcto. Moi ben, moi ben. Puntiño para min, gracias, fantástico. Mercado Deza, estamos falando que pois ao lado de Lalín, moi perto do que ven sendo Coruña e moi perto do que ven sendo Lugo. E pois por aí Claro. pasa Nacional, se queres ir a Coruña sen deixar medio ril no que ven sendo as peaxes, pois vas pola Golada, que é un sitio bonito, pero que tampouco renta parar, tampouco é que... É que teño que ter pasado cando voltaba de Santiago hacia Ourense, sabes? Agora é como shame on me. Porque igual pode agora ser. a próxima vez que pase dareime de conta. Carallo, agora. Sí, Caralho, pois efectivamente. probablemente. Baixareime Pois a moi ben. propósito. Pois da Golada, agora agárrovos do cóbado e soltovos na rapeira. Na rapeira. Tal cual, rapeira. A rapa das bestas, soame a rapa, que A pode que Rapa este das preto Bestas de é Lugo. Sí, Zona baixo de miño, Lugo. non? É zona da Rapa das Bestas, ou non estou equivocado. Ui, lago. Eh? Non sei. Repito o nome, A min, a Rabada. No, A rapeira. Rabada. A rapeira. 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 Vale. Temos algún tipo Rapeira. de pista. En ese lugar é un lugar preto ou costeiro, por exemplo. Costeiro penso que non, pero bueno. Con preto refírome a que está igual a 10 km da costa, que decir, tampouco me moito máis longe, pero Máis costeiro que Ourense é. Mira, tomo unha pista que non che serve, Calquer de nada, cousa. porque calquera das dúas, claro. Cañizo Hai unha- Calquera hai unha- cousa máis costeira que Ourense. É cercano a unha localidade que, bueno, ten as súas cousiñas e os seus reis e as súas historias. Os seus reis. Sí. Caldas de Reis. claro, Eu simplemente rasco o nariz. igual unha pista que tamén a dá moi fácil, non? Bueno, vamos con Caldas, que igual creo que se pasou de obvio, Martín. Non sei, a ver. Ou cagámola. Se está por Caldas pode... É que, a ver, a min soame... se A está rapeira. preto de Villa García pode que sexa o Salnés. Pero claro, non sei como é o concello de limítrofe. É como que... A Rapeira en Como sí que- non é un concello, é unha localidade ou é un concello? Rapeira non, é un lugar. É un lugar. Nunca fun, pero lugar. Maravilloso lugar, boas xentes, pero... Pois Non vais do coche tampouco. Si, veña, di la Caldas, digo eu Salnés, veña.
No, Salnés dixera eu. Bueno, Vale, da por igual, por Caldas, digo- veña. Caldas, da igual. Vale, Raquel di Caldas. E ti dis Salnés, Iván. Digo o Salnés, sí. Bueno, pois digo que agora mesmo hai desempates. Eu tirei a pista para romper un pouco. Podía dela coller como obvia e dicir, non, este tío non. Bueno, pois Raquel colleu, non? Moi ben. Ides 1-1 e agora, pois, imos á excusa. A excusa. A excusa. A A excusa. excusa. A excusa. A excusa. A ti que che soa eso? Iván. É que non temos aquí a Vila Escusa, aquí detrás xusto aquí no fondo. Aí ao fondo hai unha Vila Escusa que está xa moi perdida entre o Fonsillón e a Valenzá, pero había unha Vila Escusa, pero é que non me sona a nada. A Vila Escusa, Martín, é un lugar de paso. É un lugar de paso, rollo Refírome, agolada. hai algunha estrada importante que pase por aí, nacional ou todo. Home, está ao lado de bo lugar de veraneo de moitos ourensáns seguramente. Samil, está ao lado de Samil. Aí podedes, claro, hai certos puntos, hai varios, vos diredes tamén. Claro, depende onde veranés. Claro. Rías Baixas, eu vou filtrando polas Rías Baixas. Sí, pero Rías Baixas son 1, 2, 3, 4 comarcas. Xa. Que ti tes un mapa de Galicia, claro, estás así como mirando Teño mapa, pero bueno, para lá. vexo as comarcas, que non dou visto nada, a máis las localidades non as ten, pero... Claro, pois. Logo virá a xente destas aldeas a botársenos en riba, porque A porque igual reportarnos os o vídeo. ofendemos. Pero Claro, igual os vou- ofendemos. É como os de Muros e Noia que hai esa rivalidade, o Xinzo Berín, é como que igual lles parece ofensivo. Eu vou dicir... Pois veña, eu vou decir Pontevedra. Cona, pois iba a dicir igual. Iba a dicir... Veña, podes dicilo, da igual. Pois entón A ver, digo... podedes dicir a mesma, que non hai problema. Podemos dicir a mesma, pero ten que haber un pouco de Un pouco de chicha, bueno. Un pouco de debate, claro. Como que Eu iba a decir Pontevedra porque igual era que estuvera ali como en Combarro, que é cerca de xa zona de veraneo, pero sigue sendo comarca de Pontevedra. Bueno, pois xa que di a la Pontevedra vou dicir eu o Salnés. Decimos o Salnés, Dis o Salnés, Iván. Digo o Salnés. Dis o Salnés. A ver se os Salnés van. Pois, Iván, que queres que che diga? É o Salnés. E o Salnés? É o Salnés. O Salnés. É o Salnés, e ollo que Iván, 2-1. porque claro, agora non fai falta que acertes o mínimo, con ganarlle a Raquel ganas. Así que Iván, non quero porte presión, pero Cal é o premio? Hai premio, teño Unha motivación. somanta de premio castañas. pues, correcto, aí está. Unha somanta de O qué? castañas. Sí, correcto, sí. Vale, veña. Por exemplo, Parece Teño unha ben. que están, teño que ir leválo a compost porque están podres, pero bueno, é outro tema. Home, estamos en marzo, tamén che digo. Claro, por eso digo. Pois aí imos. O Calvario. O Calvario. Imos o Calvario, que ademais... Eso hai en Ourense, o barrio do Calvario. Sí, para min soname moito o Calvario. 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 Ahora O que Calvario é vamos un barrio de Vigo tamén, o a Calvario, Semana non? Santa. Sí que me O sona. Calvario. Eu digo comarca de Vigo. Antes de que se me adiante aquí Raquel, para que quen me copie sexa ela. Dis comarca de Vigo. Comarca de Vigo. Imos Unha anotando ampla aquí. comarca de Vigo. Unha ampla comarca. É ampla, Pero o Calvario, de de que Vigo. tipo de aldea estamos a falar? Son Pequena, pequerrechas todas, son grande? pequerrechas. A máis grande debía ser Agolada, penso. Estamos falando de lugares, de pequenos recunchos paradisíacos que ten a nosa xeografía. Pois eu quero levar a contraria e vou decir... podesme repetir as comarcas de Pontevedra? Dou Sí. vergonza, xa o sei. De norte a eu sur... teños aí. No, claro, eso iban porque están ao lado, pero a ver. Temos de norte a sur Deza, Tabeirós, Terra de Montes, Caldas, Salnés, Pontevedra, Morrazo, Vigo, Condado, a Paradanta e o Baixo Miño. Veña, eu vou decir a Paradonta
porque nunca non a coñecía ata agora. A Paradanta é onde está Cañiza, non? Se non me equivoco. Pois Pois pode ser. vou a decir, porque me fai ilusión que teñan un espazo neste podcast. Está Paradanta. Que teñan visibilidade. Claro. Bueno, pois aquí lamento dicirvos que ningún acertou. Porque Era o condado. simos a Guarda, pois un pouquiño máis ao norte, pois atopámonos o Calvario, que é unha aldea fermosísima, é unha maravilla, é unha completa maravilla, vamos. Tremendo. Cando a visite, pois xa o direi con criterio, pero de momento é unha maravilla. Deixámolo en que é unha maravilla. De oídas falan moi ben. De oídas falan maravillas. Pois imos ao Pazo, do Calvario imos ao Pazo. A tomar uns chismes. Pazo tamén Uns chismes. un lugar, unha aldea pequena, non? Falamos. Sí, son todos... Todos así, por asegurar. Sí, todos así. Falamos dun lugar costeiro. Falamos dun lugar... Non é costeiro e xa falamos. Algún de vos xa se mandou ali. Pois eu vou optar outra vez por Pontevedra, veño. Pois eu vou Marcamos Pontevedra. Vamos Raquel a ir marca Pontevedra. a comarca do Bo Xamón e a comarca de parar a tomar un bocata de xamón e quizáis un pincho de tortilla tamén, que é a comarca é que da Paradanta. A estas horas teño fame. Boa hora para ter fame. Paradanta, tío, outro. Sí. Eu non sei... Non entendo Iván hoxe que comeu, que almorzou, non sei, pero está tendo unha roña moi grande. Teño que dicir que sí. Correcto, acertaxe, va, sí. Hombre, hoxe estás dando pistas xenerosas, porque dixaches isto de... Bueno, alguén se porque mandou quero ali- porque quero que gane Raquel, pero bueno, estás tendo moita sorte tú e vamos. Pois imos a Pois última. entonces, Imos a última. Que non é outra, obviamente non é outra, que a esfarrapada. gústame moitísimo ese nome. Rica toponimia temos por aí adiante. Un bo nome. Imos a esfarrapada. Sin duda alguna está en Tabeiros Terra de Montes. Sen dúbida, ademais. Sin duda alguna. De cabeza. Está en Tabeiros Terra de Bueno. Montes. A ver, xa teño aquí a marquiña de Iván. Eu voto... Salcedo non existe. Que sonábame como a farrapada de Salcedo, pero estou... No. Vale. Pode ser, pero igual estamos falando de outro recuncho da nosa nazón. Eu non digo nada, pero Iván de primeiras gana, pero unha norma que me acabo de sacar aquí do bolsillo da sudadera que se acerta esta Raquel, pois gaña Raquel. Parece perfecto. Non me parece moi xusto. Estamos aquí para ser E o inxustos triple neste aquí se ha venido a jugar. Efectivamente. Entonces podemos votar un Donald Trump da vida, porque... Un Donald Sabes? É que a min soame que pertence a outro concello, pode ser, a esfarrapada. É que non son Parroquia, é parroquia. Non todos son sí, concellos. son sí. De No, feito, a maioría ningún, prácticamente. Estamos falando de que certamente no sur, certamente. Pois eu vou Certamente votar no sur. por a comarca de do Vigo. sur. Creo que pode que este preto de Tui por aí. Eu vou facer aquí unha marquiña porque di que pois comarca de Vigo que pode chegar a estar perto de Tui. E de feito eu fixen a miña marquiña xa e xa damos por finalizada esta sección dicindo, xa parto aquí, mapa de comarcas non me interesa. Isto é que Dicindo non... que directamente a peña de esas gentes da esfarrapada pois van buscar o seu leite, non? As súas empanadillas de hojaldre que tanto lle gusta a Iván a Tui, porque certamente pertence á comarca de Vigo e está a escasos kilómetros de Tui. Mira, Así que- vou facer como os millennials. Así que, pois, Iván, unha vez máis, pois, polo que sexa, non levantas Joder. cabeza. Que agora fixémonos un impeachment como fai Donald Trump, porque claramente os votos apuntaban cara a Iván, pero esta xogarreta republicana que fixen,
que como ben sabedes, os republicanos en Estados Unidos visten de vermello, como... Sí, todos os días. Un bragas E de entón, pois vermellas nada, tamén. e entón, pois nada, sinto dicirche que as cousas, a vida non é xusta. Sabes o que non é xusto, Raquel? Ponche. Que Dime. Zoom Oye, non nos deixe chamadas grupales de moito máis tempo, polo tanto, imos pasar á sección do franquismo galego e imos pechar por É que ben fiamos aquí que isto é unha maravilla. E se tes algo que recomendar, é o momento. Tras algo, vamos lle deixar a ela, xa que pa Sí, poucas sí. veces que tenemos invitados, pois Correcto. que dona Raquel, se tes algo que recomendar, é o teu momento. Pois teño unha recomendación dunha canle de YouTube e Twitter que descubrí en fai pouco que se chama Cousas, pero con xe en vez dunha, que é un rapaz que fai covers e tamén fai tutoriais para aprender a tocar cancións en galego, tutoriais de guitarra, que me parece que está facendo un traballo impresionante porque non é a típica canle que soamente se limita a dicir os acordes e puntos, senón que explica tamén música e a min que me gusta moito, pois pareceme que paga a pena botarlle unha ollada. Está facendo un boísimo traballo, tan bo traballo está facendo que quizáis imos falar un pouco. Igual lo traemos. Igual lo traemos pues un mira. día. Igual Igual que incluso veña aquí. previamente a esta intervención túa, quizás xa pasou este home por mellor, sí. polo de Parla, pero Wow, houve aquí un como se di, un vórtice espaciotemporal. non te preocupes que, aparte de que nos encanta, a última vez que recomendamos foi cando foi que sacou o seu tema da Lúa a Marte e agora está facendo un traballo chulísimo co das cancións, xa fixo con Midas, está facendo con máis, a verdade que é un contido que non había en galego, que sempre se consumiu moito en castelán, de como tocar e como, de falar de música, e o está facendo moi ben. Sí, Así facía que, falta. Recomendación deluxe. No meu caso, imos rápido, Martín, porque temos 7 minutiños. Sí. O zoom é así. Eu recomendo neste momento a 2 youtubers portugueses. Claro, outro día estuve buscando a ver se había moito streamer. Pouco streamer hai en Portugal, hai moito brasileiro, pero, bueno, para acostumarnos un pouco a escoitalos, como sempre digo, dixen, non haberá youtubers portugueses que sexan así da zona do norte, que quizáis poidan compartir algunha, eu que sei, que nos resulten quizáis un pouquiño máis cercanos, que non ten por qué, pero bueno, pensaba eu eso. E resulta que sí que encontrei a 2. Unha é Sofía Barbosa, que no seu momento, bueno, son destes youtubers que levan moitísimo tempo. Quer decir, son como o Rubius ou como a Melo Moreno, como, bueno, moita xente en España que leva moitos anos facendo YouTube e foron evolucionando tal e cual. Pois estes 2 portugueses tamén, que vou dicir, Sofía Barbosa, que era unha rapaza que se centraba moito en beleza, e agora fai de todo un pouco, ten 21 anos, unha xente moi nova, como a nós, e tamén outro que é Miguel Luz, que está facendo agora un podcast, pero ele tamén fixo música, bueno, son 2 youtubers al uso de que se meteron en 1000 cousas e fixeron de todo. Por exemplo, Sofía Barbosa, enténdeselle moi ben, que decir que é sempre interesante dicilo, para a xente que non está acostumbrada a escoitar o portugués, e tamén o Miguel Luz tamén, Miguel Luz. E están os 2 moi ben, están moi interesantes, destos facían blogs, e podes poñer de fondo, escoitalos, están moi ben. E era a miña pequena recomendación. Que cifras, sabes, que cifras manexa esa xente? Que cifras manexan? Pois si va recomendando, suscriptores, views e demais. Pois eu tiro como Raquel pola música tamén. Hai uns, bueno, iba a decir semanas, xa verá máis ben meses, recomendei eu, en particular, a MJ Pérez. Sofía Barbosa, por exemplo, ten 273.000 suscriptores. A nivel portugués eu creo que está ben. Portugal, sí. Non, sí, está ben. En xeral está ben, que decir, son Sí, no, sí, joder, claro. Máis que xéramos nos, non? Sí, non estaba mal, eu non me iba a queixar. Pero tamén po contexto está ben. Sí. No, está ben. Continúa, por favor, Martín. Vale, sí, pois que recomendaba MJ Pérez, que non a coñecía, e cando cheguei a ela, pois recomendeina aquí no programa. E recomendamos esta vez pois un videoclip que ten escaso un mes, por non decir que non chega ao mes, un videoclip de Non existe a morte, que é unha canción que é fragmento do poema de Carballo Calero, me parece,
É que é un videoclip que, a verdade, non sei se fixo ela, non sei se o produce ela ou simplemente pois algún editor ou algún ou non sei se leva algún non sei, algún tipo de manager, algún tipo de equipo, se ten algún tipo de equipo detrás, vamos. Pero un videoclip rollo video lyrics moi visual, que se centra moito no visual, é basicamente un fondo branco e ela, pois, marcando o seu relevo, sucédense unha serie de cores, tons e texturas no que estás vendo, pois, as letras do tema, que a verdade, eses videoclips que entran ben polos ollos, ben o visual ben bonito, a verdade que dá gusto, dá gusto. E con un isto... videoclip que se lle nota de calidad, un videoclip de... Sí. Ben feito. Que hubo producción detrás. Sí. Que hubo ganas. Que hai traballeira. Sí. Bueno, pois, Raquel, nada. moitísimas gracias por estar connosco. A vos, Non un imos saber, placer. quero decir, non sabemos os tempos de tanto do teu episodio do noso, bueno, fixemos aquí un feedback, Sí. igual que ela estuvo aquí, está aquí, está de la vendo, nos estaremos, ou estiremos, ou estaremos dentro de o tempo que sexa, no seu podcast que é A Lareira, moi recomendado tamén. E gracias por estar connosco, Raquel, como sempre invitada a compartir cosiñas aquí. Además, xente boa, eso sempre está ben. Xente Pois a boa. vos, un placer estar con vos, que como sempre é como falar con amigos, que como sempre temos que cortar, porque temos que lembrar que isto se grava, que moitas veces non me lembro, teño que andar editando. Pero, pois nada, non sei cando sairá, supoño que a semana que ven, porque teño bastantes gravados na trasteira, por así decirlo, entón vou priorizando dependendo de que non queden obsoletos e todas estas cousas, entonces, pois nada, pois un placer como a sempre, e nada, estar con vos, coñecer as vosas casas con Zoom, porque ao final leo que se fan, sabes? Bueno, pois ata aquí o episodio de hoxe de Parola, marchamos, e ahora, Raquel, si queres, podemos bailar en silencio mentre sona unha sintonía cos nosos ouvintes. Unha mímica sempre se fixo. Así que, Veña. ata o vindeiro episodio de Parola, amigos, amigas, moitos bicos. Adeus.